introducción ao que sería a unidade 8, a última do módulo. Aquí o que falan é un pouco de aplicacións híbridas. E que é iso de aplicacións híbridas? Bueno, en primeiro punto onde nos fala un pouco de reutilización de código, que xa estamos vendo en unidades anteriores, de como traballar con servicios REST, etcétera, etcétera. Eso xa vimos en unidades anteriores. Fálanos un pouco tamén de utilizar xa servicios ou repositorios de información. Fálanos deste método de aquí, AutoH2. Está todo un pouco mezclado nestes apuntes, vale? Danos aquí unha serie de servicios que se poden utilizar. Básicamente todo isto é facer páginas, facer script PHP ou aplicacións PHP que utilicen estes servicios. Para intentar simplificar un pouco todo e que non se nos complique demasiado, o que fixen na unidade subir 4 exemplos de uso de servicios. Uso de servicios non. Sí, 4 exemplos de aplicacións híbridas para que vexades un poquinho o funcionamento. Entonces, con entender un poquinho estes ejercicios xa non sería suficiente. Temos un primeiro caso, o primeiro, tedes como sempre unha pequena documentación PDF, que sería este documento que teño aquí, que nos fala de como, neste caso, deixando que amplíe isto, vale, vamos a mezclar un poquinho os servicios REST, vamos a usar JSON, vamos a usar funcións que xa sabemos. E para que vamos a usar? Bueno, pois para que a partir duns datos que lle vamos a dar, que nos devolva pois o tempo. Creo que é o tempo. Vamos a empezar por partes. Vamos a ver primeiro o primeiro código. Teño un index.php. Vale, temos as funcións como sempre. Vou non ejecutar xa para que vexamos cal é o resultado do código. Dame un segundo. Temos isto. Entón, que lle vou dar eu aquí? Voulle preguntar por un sitio. Voulle preguntar por Baio, por exemplo. Vale, e vou a consultar o tempo en Baio. Cando mande esta consulta, vou reaproveitar servicios que están publicados por outras persoas. Que significa outras persoas? Hai un servicio, neste caso o que tedes aquí, OpenStreetMap, que a partir da nominación, a partir do nombre da cidade que nos temos, que nos poñemos, nos vai a convertir nunhas coordenadas de latitud e longitud. E a partir de aí faceremos outra petición REST, pero outro servicio, OpenMeteo, donde usando esas coordenadas en tempo real, pois nos vai dar o tempo que hai nesta población, vale? É dicir, por que dicimos que son aplicacións híbridas? Pois porque estamos mezclando distintas cousas. Se vamos ao código, vale, aquí poñovos xa a explicación de que é unha petición REST que convirte o nome de cidade nas localidades e aquí pois que outra petición que a partir da longitud e latitud me dá o tempo. Hai moitos servicios destos que necesitades crear ou pagar ou ter un API key. Un API key é pois, un código que os vai a funcionar durante X tempo, durante X peticións. En outros exercicios sí que vamos a ver como se faría isto, vale? Se vamos a nivel de código, pois tedes toda a explicación, fijadvos que é un único ficheiro index.php, é o de sempre. Inicializas variables a nada, reenviamos un formulario que vos digo sempre, collo o nombre que me estás mandando, se me estás mandando a cidade ou se a longitud é distinto a 0, pois collo xa que poño o nombre da cidade e a partir de aí vamos a construir a nosa petición REST utilizando o método GET neste caso. Vale, este é a ruta que eu teño que saber onde temos que enviar, vale? Estamos montando a ruta, este é o servicio que me proporciona, que por iso vai a ser unha aplicación híbrida, vamos chamar a este servicio, temos que lle pasar o nome da cidade, se entramos nesta OpenStreetMap, en vez de los servicios que ofrece, xa vos dá a instrucción de como hai que chamalo, vale? Necesitamos enviar quen é, cal é o noso exemplo que estamos ejecutando para que sepa que non está respondendo. Vamos a facemos a petición como sempre, a facer a petición ao servicio. Se non nos devolve nada, se non nos podemos conectar co servicio, pois vai nos dicir que hai error, se non, pois recibimos a chamada, pasámolo a un array PHP, guardamos os datos que nos está devolvendo el da cidade e a partir de aí teremos que facer a chamada ao seguinte servicio. Vale? Neste caso, o servicio OpenMeteo, teríades que buscar a forma de chamar este servicio. Vamos a pasar a latitud que acabamos de coller cando pusemos Baio, vamos a pasar a longitud de Baio,
e pintamos os datos. E a partir de aí, bueno, temos aquí xa unhas funcións de propias de PHP, isto xa é cousa PHP, onde vamos a pintar se o tempo é soleado, se non é soleado, etc, etc. En vez de poñer eso, poño o carballo, pois o proceso vai primeiro chamar a petición, tarda un pouquiño, está facendo a chamada para sacarlle que saque a latitud de carballo, que é a primeira petición, con este servicio devolveranos pois, a longitud e a latitud de carballo, a partir de aí facemos unha seguinte petición, o PMateo, bueno, este servicio co que nos vai dar é o tempo deste sitio, vale? Este sería un primeiro exemplo de como funcionaría un... Bueno, tedes a guía docente aí, os pasos, e listo. Había despois un segundo exemplo, que é unha cousa moi parecida, podemos volver a abrilo, funcionamos en unha lógica, pero utilizamos aquí algo máis, bueno, outro servicio, vale? A lógica sempre o mismo. Temos un URL que nos chama aquí, que nos pide unha serie de datos, tedes aquí explicado todo, un exemplo moi básico que sería o segundo. Híbrida porque mezclamos distintas cousas, vale? E temos chamadas e servicios e a lógica do exercicio vai ser a mesma. Un usuario escribe un país, Francia, habrá unha petición REST que me devolve un JSON, xa sabemos que JSON, devolveme a capital, a bandeira e a poboación deste país, pintamos a temperatura, a humedad, estamos mezclando dous e utilizamos as dúas APIs, os dous servicios, ou como querades que son gratuitos, o REST Countries e despois o de abaixo tamén. Vale, se probades a execución do exercicio este, se vamos a exercicio, un segundo solo, arrancamos o navegador, probaríamos o segundo, aquí exercicio, a ver se nos funciona, probámoslo, bueno, probámoslo poñendo ben a ruta, un segundo. Bueno, e aquí habría que poñer un país, pois o mesmo, poñemos Francia, por exemplo, buscamos existe Francia, non sei se busca en español, non se encontrou, non se pudo conectar capi dos países, entón está dicindo que hai algún tipo de problema. Vamos para un segundo. Bueno, non sei por que non me encontrou Francia, igual algún error na propia chamada, pero se poño con España sí que me está encontrando, me devolve isto e a partir de aí o servicio buscará a humedad, o tempo e o mismo do outro, vale? Non sei por que non me encontrou Francia, igual hai que poñelo xusto France, non sei. Non sei como está registrado nes, habría que informarse, vale? Francia encontra, sí, por exemplo, se poñemos no idioma en francés, sí que me está encontrando ou está conectando, ao mismo caso que antes, vale? A nivel de codificación exactamente igual, temos as dúas peticións, etc, etc. Temos despois un terceiro exemplo, perdón, temos o terceiro exemplo que facía. Temos o terceiro exemplo este, o de conversión de divisas. Vale, vamos a primeiro ver como sería a ejecución do terceiro exemplo, porque exactamente a lógica é a mesma. Perdón, onde está aquí o navegador? Vale. Vamos ao navegador, ponemos aquí o terceiro. Sóbrame isto. Vale, este conversor o que fai é, bueno, a partir dun importe, pois vai nos convertir a distintos países, vale? Hai distintas peticións, hai unha petición que chama a esta función, con API key, que devolve o tipo de cambio, é dicir, devolve o tipo de orixe. E despois usamos o código de divisa destino para consultar estos países de aquí. Bueno, son dous servicios, dúas chamadas a servicios que volve a estar o mismo. Se queredes abrir o documento PDF, onde está o documento PDF? Esta xa vou pasada rápido porque tampouco non ten moita ciencia, vale? Terceira, son tres exemplos casi iguales. Se buscades aquí, falamos de cales son as APIs, ponvos os enlaces onde está, teríades que ir a esas rutas e buscar cale cales son a forma de chamala, etc, etc. Estamos aquí 50.000 datos, miradelos con calma, tampouco non ten maior ciencia. O que ten maior ciencia é o exercicio seguinte, vale? Este é simplemente o seguinte, o poño a nivel curiosidade para que vexades algo un poquinho máis profesional. Esta na 5 non vos asustedes polo código que aparece porque realmente non é nada. Teño un index.php onde cargarei as funcións que temos aquí para traballar, que xa estamos acostumbrados. Teño un p.php para que me cerre as páginas HTML, se o queredes metedelo no propio index.php non hai problema. Temos un de cabeceiras para que me monte os estilos, vale? Non fagamos moito caso ao diseño de sempre, que é o que temos aquí, temos unha base de datos, vale? Temos unha base de datos que crea unha única tabua e usuario, bueno, crea base de datos e crea unha tabla de usuarios. E que quero conseguir con isto? Que quero conseguir con isto? Con isto que queremos
conseguir é usar un servicio que xa non é gratuito como os anteriores como os que fixemos anteriormente, vale? Este é un servicio que vai a permitir reenviar desde a miña aplicación que se poidan reenviar correos. Que significa eso de reenviar correos? Significa que cando eu arranque a aplicación esta, un segundo que isto é index.php, bueno, vamos facer unha proba, cando arranque esta aplicación, vou arrancar esta aplicación en index.php, vale? Cando arranque isto, apareceme crear unha conta, un usuario, vale? Vou ir á miña base de datos que teño creada, vou recargar os datos que temos aquí, explico ahora de que va isto, non teño usuarios creados. Entón a miña idea é, con isto, ter un sistema que cando un usuario se registre, que automáticamente reciba un correo donde ese correo lle poña un enlace e con ese enlace que poidas confirmar que, bueno, que o registro é correcto, vale? É dicir, podo poñer aquí, despois miramos que estamos utilizando a nivel de código. Pero primeira funcionalidade, poño aquí Antonio, poño email, vou poñer un email simplemente para que vexades que hai 50.000 utilidades, vou poñer a contraseña, vou poñer outra vez a contraseña, vou a registrarme, vaime dicir que sí, e vaime dicir que ese registro, o registro está completo, que teño que revisar o mail, que vai a miña, bueno, o meu correo electrónico. Se miro na base de datos, vale, ese recargo os datos na base de datos, vamos ter o usuario Antonio creado, e vemos que non está confirmado, vale? Por qué? Porque a mí o que me interesa é isto, que cando damos de alta pois un usuario deste tipo, bueno, que se confirmen que o correo é teu basicamente, vale? Se vamos ao correo que debería ter por aquí aberto, a recargo, vamos ver que deberían de recibir un correo, neste caso, que o envío o proxecto este exemplo, o de 8 punto non sei cantos, vale? Está me enviando un correo para que eu confirme que esa conta é miña. Entón, é dicir, sabedes que ten que haber algún servicio por atrás que me permite esta funcionalidade, que me permite enviar correos. Entón, unha vez que teño isto, para que vexades o funcionamento final, eu voulle dar aquí a confirmar. Fijadevos que está xa levando a miña ruta. Se non fora en localhost, teria que poñer a IP do servidor no que está, pero bueno, aquí estou facendo todo no meu entorno local. Ponme aquí un token. O token é un número aleatorio que fai o sistema, que vai a ter unha validez durante creo que unha hora, me parece que teño configurado. Se pase esa hora, este token xa non vai valer, igual que fan as páginas máis ou menos máis profesionales que vedes por aí, cando lle dé a confirmar, vaime dicir que mail confirmado correctamente, a túa conta está activa, non me podo validar, non está pensado para validarme, de momento só é primeira utilidade, pero se agora fose o correo electrónico, perdón, se fora o correo electrónico, se fora base datos e recargo o usuario, sabemos que o usuario está confirmado, vale? Tamén se pode utilizar isto, o mismo xeito, para decir que esquecín a contraseña. Entón, eu se poño aquí campos.profe, e lle dou a enviar enlace de resetear contraseña, volvín a recibir. É a mesma lógica, recibirei un correo en campos.profe que será un enlace para que eu modifique a contraseña. Vale, eso xa non o vamos a ver. O que sí que vamos a ver é que entonces que é o que está funcionando por atrás. Funcionando por atrás, eu vou, neste caso, utilizo un servicio que temos aquí o enlace. Bueno, de feito, acaba de echarse agora o correo para restablecer a contraseña, vale? É dicir, pincharedes aquí, este enlace o que me vai levar é unha pantalla onde vou coller a restablecer a contraseña, segredo de vedro, contraseña nova, vou poñer abc123.com, abc123.com, e aquí vou poñer o mismo, abc123.com, abc123.com, isto vai me guardar a nova contraseña na base de datos, etc, etc, vale? Acabo de actualizar a contraseña. Intenta isto parecerse xa a unha aplicación un pouco máis profesional. Que é o que hai correndo por atrás por isto? Eu teño que dispoño de algún servicio, é dicir, hai unha parte que é insertar na base de datos que é de toda a vida, nós temos unha configuración onde defino a miña base de datos e despois explico isto, defino onde está, bueno, primeiro só a parte de arriba, vale? Na parte de arriba só estamos definindo a base de datos, eso está claro, entonces foi o que fixemos agora, que é insertar na base de datos. Cando eu fago o proceso de insertar na base de datos, bueno, pois nalgún sitio teño que utilizar, bueno, vedes os insert que hai por aquí, etc, etc. Non me vou parar nos insert da base de datos, vale?
non me vou a parar aí, pero eu utilizo un servicio para enviar eses correos. Que servicio eu utilizo? Por se alguén quere probar na casa, deixame cerrar pantallas por aquí, non quero cerrar esta. Eu utilizo o servicio brevo.com. Se buscades brevo.com en internet, aparecemos unha utilidade. Esa utilidade, cando entredes nela, bueno, utilidade que permite basicamente, hai plans de pago, hai plans gratuitos, nos plans gratuitos só se poden enviar o día X correos, non sei cantos son, da igual, incluso valdría tamén para enviar SMS, pero bueno, non me interesa moito isto. O que me interesa é que eu cando, bueno, definin aquí un usuario, vale, defino un usuario e cando vou a configurar, o regístrome, cando vou a configurar, genero o que sería a miña API, a miña key, a miña clave, vale? Se vedes aquí, teño SMTP, para iso non teño, pero teño unha clave para API. Que é a clave para API? Bueno, pois eu definín, activei unha nova clave, creei unha nova clave, podedes crear novas claves, vale? Vou poñerlle aquí proba nova key maximino, e se lle dou a generar, pois vai me generar unha ristra de códigos, vale? Estes códigos que me está generando é o meu identificador. Cando acepte isto, vale? Aparecen aquí as dúas claves que están activas, pois eu, como vou utilizar unha API generada por Breve, por entorno este, xa me din aquí, bueno, que teño distintas opcións para facelo, como teño que facer para chamar, como teño que definir ese email que vai enviar a ferramenta, vale? Podo poñer aquí, configurar o que queira, ou podo facelo no meu código. Entonces, generamos a clave, e esa clave que generamos, eu peño co meu ficheiro de configuración, e no meu ficheiro de configuración aparecen, igual que aparecía antes, o host, a unidade de registro ou a base de datos, tamén aparecen unha clave, API key, que é a que esta de aquí é que generades vos que quero generar eu para que me permita enviar emails. E despois podedes definir outra información, como quen envío o correo, neste caso puxen este usuario, donde está a ruta da aplicación, como queremos que nos reciba, o sea, o remitente do correo queremos que poña exemplo de 8, o que sea, nos podemos configurar todos estes valores, podemos configurar moitos máis. O que me interesa que entendades desto é que é unha aplicación híbrida porque estou facendo cousas en HTML, en CSS, en PHP, estou utilizando servicios que ten outra plataforma generadas, pero xa non é só devolver un valor. Dadevos conta que a web esta Resend, ou, bueno, Brevo, ten que ter toda unha configuración para enviar correos, recibir correos, entonces vos delegades nela toda esa responsabilidade. Vale, estas claves de aquí é moi importante que teñades en conta que se publicades esta aplicación en algún sitio e isto está visible, pois van a poder enviar a través do servicio Brevo pois correos na vosa conta. Vale, o que hai que facer cando se acaba, pois sácanse estes datos, descomentades isto e sobre todo a nivel de Breve do entorno este colledese, marcades as APIs e eliminádelas para que non deixe de estar operativa e elimino outra API para que deixe de estar operativo. Evidentemente, se agora intento enviar algo, pois xa vai dicir que non o vou poder facer. Vale, isto é a explicación básica de que sería un servicio, unha aplicación híbrida que utiliza distintos entornos. Venga, deixámoslo aquí.